Máis de 30 empresas do sector da hostalería e turismo participaron nas experiencias Boviño, iniciativa que busca poñer en valor os viños da comarca. O Centro de Formación, Innovación, Emprego e Emprendemento do Concello de Boiro foi o escenario principal das experiencias Boviño, unha iniciativa pensada para reivindicar os viños e a gastronomía da comarca. Dito evento, o cal tivo lugar esta mañá, reuniu a profesionais da hostalería e o turismo co obxectivo de achegalos ao viño de quilómetro cero e á XP da Coruña. Unha xornada que logrou acoller a máis de 80 empresas do sector e que contou coa participación de 10 adegas da contorna galega, dende as cales presentaron un total de 23 proxectos. Un compendio moi chulo, porque 10 bodegas, todas bodegas de proximidade, hai 3 de Betanzos, hai 3 daqui do Barbanza, hai 2 proxectos personais, aínda de dous posibles negocios incipientes que veñen a testar o seu viño, e despois temos 4 convidados porque as bodegas pequenas apóianse moito entre elas. Entonces, cando ven algunha adega do Morrazo ou de Ourense, convidan as nosas. Entonces, é normal que nos tamén lle mandemos un convite. Dende a organización resaltaron a boa acollida das experiencias Boviño, as cales tamén atravesaron as fronteiras do Barbanza. Mostraron un montón de interés, e non só os hosteleiros do Barbanza, porque estamos falando que estamos agrupando Pobra, Ribeira, Rianxo e Boiro, claro. Pero tamén causou un pouco de expectación Santiago. De Santiago tamén baixaron algúns restaurantes, informarse de Betanzos, dunha área moi próxima aquí. E tamén institutos de hostelería. Nos convidamos a 2 ou 3 de Pontedeume, de Vilamarín, o Carlos Oroza, o Centro Superior de Hostelería de Santiago. Hai moita participación. Dende a Deputación da Coruña, a deputada de Emprego, Rosa Ana García, resaltou o apoio brindado dende a Administración galega. Afirman que este tipo de iniciativas están aliñadas cos obxectivos que persegue a Deputación na área de emprego, como poden ser a fixación de poboación, a innovación ou a creación de oportunidades no rural. Esta iniciativa vai moito cos obxectivos da área de emprego da Deputación da Coruña, non que o desenvolvemento local no territorio, as oportunidades para o territorio, o creer no presente e no futuro do rural, e ao final é o que conseguimos con iniciativas como esta. A deputada aproveitou a ocasión para resaltar a importancia de adaptarse aos novos tempos por parte dos sectores, como pode ser o caso do vitivinícola, área tradicional pero moderna á vez. O sector do viño como tradición e modernidade á vez, non? Que van da man, porque aínda que é algo que pasa de xeración en xeración, tamén se están adaptando aos novos tempos, innovando, e realmente iso é o que queremos poñer en valor, e dende a Deputación da Coruña, pois, lóxicamente, tamén. A xornada proseguiu durante toda a mañá coa presentación das diversas adegas. Ao finalizar, os asistentes tamén puideron desfrutar dunha degustación conxunta de todos os viños participantes acompañados de elaboracións gastronómicas.